Bueno, pois veu comigo. Foi cando empeceu a gustarme aí a manexar os porcos. Pois por ano presentaste ti, vas ti, concursas ti cos maiores. E así foi, o ano seguinte concursou el cos maiores e dous a casualidade que gañou. Só con 7 anos, campeón galego, que prácticamente dicir campeón do mundo. Eu o do can o teño claro cando están revoltosos, pero un porco revoltoso... Pois antes de guiar o porco hai nos que amansar. Amansar. Hai que vir cariciándolle bastante. Sonche moitos tarráns cando non queren facer as cousas, se non lle veñen ben o día, falarlle. Anso fala de amansar os porcos. Realmente o que está facendo é socializar con eles. E este quen é? Harry. Harry. E Harry fai algo especial? Pois deítase. Deítase, pero el solo ou cando ti o mando? Teño que deitar eu. Eu podería entrar contigo ou vaime papar este, porque eu vexo un Igual, pouco sí. grande. Sí, eu estaba acojonado. Primeiro que hai que aprender é que a tumbalos, rascándolle na barriga, mais ali no lombo. Este me dicías que é macho enteiro, non? Pode ser máis agresivo. Mais Vale. E ti aí tan tranquilo. Eu, despois de ver a Harry e que me dixeran que era un macho enteiro e que había que ter cuidado con él, iso de acercarme non o vía. Vai falando pouco a pouco. Hola, pequecho. Un pelo. Estou moi acostumado a acariciar cans e son sedosiños, o do porco é alucinante, parecen estropallos. Algo. A ver, contame, como hai que facerlle aí, entón? Para que se deite? Sí, Pois... rascarlle a barriga. Sí, máis isto. O truco é paciencia, porque se te rindes solo en rascarlle 2 veces, nunca che vai salir. Hombre, veña que xa estamos 2 adestradores aquí. Cando está deitado, síguelle rascando hasta que el dá a pata. Tumbado, conseguido. Patiña, conseguido. Alucino. E isto morde como a un can ou non morde? Se lle metes o dedo, igual che morde. El, claro, cos cans está acostumbrado a darlle a comida así na boca. Pero cos cochos é distinto. A educación básica xa a temos. Que vos parece se coñecemos a outra protagonista, a Lady? Sí? Vamos alá. Deixamos aquí a Harry. Chao, Harry.